Boas, son Paula Paredes e vouvos a explicar a práctica número 3 de Teoría Práctica do Adestramento, a cal vai a tratar sobre adestramento de forza e resistencia e o Circuit Training. En primer lugar, vamos a falar sobre o índice, o cal comezaremos polo adestramento de forza e resistencia, seguido do Circuit Training. Pasaremos a falar sobre as dúas diferentes fases, que unha sería en primer lugar a fase de adaptación e a seguinte a fase de conversión a forza e resistencia. Continuaremos cos índices de control da carga e finalizaremos coas referencias bibliográficas. Comezaremos, por tanto, falando do adestramento de forza e resistencia, o cal podemos realizar unha conceptualización do mismo definindo como unha modalidade básica de exercicio que vai a combinar a resistencia con exercicios basados na forza muscular, dentro dunha programación de adestramento. É dicir, a habilidade de un individuo de realizar contraccións musculoesqueléticas de maneira repetida e continuada en un período de tempo determinado e a unha intensidade submáxima. Unha interrelación positiva entre a forza muscular e a resistencia vai a provocar unha serie de beneficios que se poden traducir nunha mellora do rendemento do deportista. Por tanto, é moi importante que esta combinación sexa feita de maneira eficiente. O adestramento de forza e resistencia vaise a fundamentar en tres principios: a sobrecarga progresiva, a especificidade e a variabilidade. Sobrecarga progresiva fai referencia tanto á hora de aumentar o volumen, de aumentar as repeticións, a carga de exercicio, tamén pode facer referencia á reducción dos tempos de descanso, etc. A especificidade vai a facer referencia a exercicios máis específicos, de acordo, por exemplo, ao deporte que se practica, e a variabilidade a diferentes opcións de estímulos que aportarlle dentro da programación do adestramento de forza e resistencia. Os principales obxectivos deste adestramento serían, por tanto, a mellora da resistencia muscular, o incremento da forza e a potencia muscular, mellora a resistencia cardiovascular e a capacidade pulmonar e a redución do risco de lesión musculoesquelética. A utilización do adestramento de forza e resistencia trae consigo unha serie de beneficios e inconvenientes que debemos de ter en conta á hora de realizar a súa programación. Como beneficios podemos destacar o incremento na resistencia da musculatura local como da resistencia cardiovascular, unha maior tolerancia á fatiga e unha maior densidade mitocondrial e de capilares, favorecendo as vías enerxéticas. Como inconvenientes, non vamos a poder desenvolver de maneira máxima nin a resistencia nin a forza, é dicir, non vamos a alcanzar uns niveles de forza máxima nin unha resistencia de longa duración. A de maiores, o risco de deterioro técnico é bastante elevado, xa que poderemos chegar a acumular unha fatiga moi elevada. Como ben dixemos anteriormente, a interrelación entre a forza e a resistencia pode resultar moi beneficiosa para a mellora do condicionamento físico do noso deportista, pero tamén existe unha posible interferencia que pode causar retrasos ou estancamento no deportista e no seu evolucionamento da cara a futuras competicións. A hora da planificación debemos de realizala de unha maneira axeitada para poder aproveitar todos estes beneficios que levaba consigo o adestramento de forza e resistencia e así poder acadar de maneira máis eficiente os nosos obxectivos. Con respecto a planificar, debemos de ter en conta diferentes factores como a intensidade, o volumen, a progresión de cargas e a frecuencia dos exercicios ou do adestramento. Por outro lado, tamén vamos a ter que facer relevancia aos métodos e ás diferentes técnicas que as cales nos vamos a poder encontrar á hora de poñer en práctica este tipo de adestramento. Vamos a poder falar do Circuit Training, o cal desarrollaremos posteriormente de maneira máis amplia. Tamén poderemos utilizar métodos como cross-training, o método concurrente ou o adestramento mediante intervalos.
A continuación vamos a tratar o circuit training, que mencionamos anteriormente como un método, unha técnica para o adestramento de forza e resistencia. En que consiste este termo? Pois trátase dun sistema fraccionado de organización do adestramento onde vamos a traballar todo o corpo en diferentes postas ou estacións con pouco ou ningún tipo de descanso entre elas. O circuit training é unha forma de adestramento polivalente e completa que vamos a poder adaptar según os nosos obxectivos. En relación á pregunta de para que sirve o circuit training, podémolo determinar como un sistema de adestramento en circuito que vai a potenciar e mellorar todos os compoñentes da forma física, aumentará a mellora de compoñentes técnicos esenciais para a participación en deportes, promoverá unha interacción social e ademais mellorará a saúde en xeral. É dicir, cónstase como unha aproximación segura e efectiva para o exercicio físico que resulta de gran atractivo para un amplio número de usuarios. É dicir, este vai a poder empregarse tanto en persoas maiores como dentro do alto rendemento, utilizado para nenos ou en usuarios que se están iniciando dentro do exercicio físico. Como ben dixemos anteriormente, o circuit training era un método de adestramento que servía para un amplio número de usuarios e, por tanto, os obxectivos destes usuarios van a ser moi diferentes entre eles. O efecto do adestramento que se desexa alcanzar vai a depender, por tanto, da elección dos exercicios, a orde e a secuencia dos mismos, o carácter máis xeral ou máis específico, o grado de dificultá e de esforzo que vamos a requerir durante a sesión e a estruturación metodolóxica, é dicir, que obxectivos temos de acordo á realización deste circuit training. Por tanto, exercicios con igual, similar ou diferente estrutura con respecto ao exercicio competitivo van a ser moi beneficiosos á hora de practicantes de un deporte específico e a mellora do seu rendemento. Como ben dixemos anteriormente, o circuit training tratábase dun sistema fraccionado que combinaba o adestramento en postas sucesivas ou estacións con pouco ou ningún tipo de descanso. Vale, pois isto vainos a servir para poder realizar unha diferenciación deste modo de adestramento, onde podremos falar de un circuit training basado en un tempo fixo, é dicir, cada estación tendrá un tempo determinado donde realizaremos a práctica do exercicio que toca en ese caso, ou poderémoslo facer en base a unha dose fixa, é dicir, pois a un número de repeticións, por exemplo. Poderemos determinar as postas e o tempo entre estacións según vexesa en un tempo determinado ou un número de repeticións determinadas. A continuación, vamos a presentar a fase de adaptación anatómica. A fase de adaptación anatómica vamos a realizar unha conceptualización da mesma, vamos a decir para que sirve, o seu fundamentación fisiolóxica, os beneficios e os inconvenientes e unha fundamentación metodolóxica. A adaptación anatómica consiste na fase de desarrollo de unha base fisiolóxica axeitada para etapas futuras, é dicir, é unha fase inicial e xeral que vai a preparar o organismo para facer fronte a etapas posteriores donde se van a ver incrementadas cargas e intensidades de adestramento. E para que nos sirve a adaptación anatómica? Pois esta vainos a ser de gran axuda para a creación dunha base estrutural e funcional sólida sobre a cal vamos a poder asentarnos e traballar progresando tanto intensidades como cargas e con traballos máis específicos de cara ao adestramento de forza e resistencia. De acordo ás adaptacións anatómicas, tamén vamos a facer relevancia á súa fundamentación fisiolóxica, destacando diferentes tipos de adaptacións. En primeiro lugar, vamos a tratar as adaptacións musculares. As adaptacións musculares van a facer referencia a unha mellor tolerancia e resistencia muscular local. Por outro lado, provocarase un incremento da densidade de capilares, un incremento do volumen sarcoplasmático, donde vamos a poder obter máis enzimas enerxéticas e, por tanto, tamén un aumento da capilarización, podendo ter un mellor aporte tanto de oxígeno como de nutrientes. Por outro lado, continuaremos coas adaptacións neuromusculares. Adaptacións neuromusculares que van facer referencia a unha mellor coordinación entre
intermusculares e intramusculares. As adaptacións intramusculares vanse a referir ás propias fibras que se atopan dentro do músculo, mentres que a coordinación intermuscular fará referencia a aqueles músculos agonistas, antagonistas e estabilizadores. Ademais, dentro das adaptacións neuromusculares tendremos unha mellor aprendizaxe motora e técnica. Continuaremos polas adaptacións estruturales, que provocará un aumento na síntese de coláxeno, tendo os tendóns e os ligamentos máis fortes e resistentes, unha mellor transmisión da forza musculotendinosa e unha maior estabilidade articular. Continuando polas adaptacións cardiorrespiratorias, veremos incrementado a eficiencia cardiovascular submáxima, así como unha maior utilización do oxíxeno nos músculos activos. Finalmente, nas adaptacións musculares e enerxéticas provocarase unha maior tolerancia inicial á fatiga muscular e un incremento das enzimas e substratos enerxéticos. Todo isto levará a unha serie de beneficios que van poder axudarnos a unha mellora do condicionamento físico e a un progreso fisiolóxico do individuo. Á hora de realizar unha fase de adaptación anatómica vamos a poder atopar unha serie de beneficios e inconvenientes. Estes beneficios que vemos na diapositiva están moi ligados coa parte que nombramos anteriormente, as adaptacións fisiolóxicas que se producían durante esta fase máis inicial, donde podemos ver, por exemplo, o aumento do recrutamento muscular, unha mellora do sistema cardiovascular e unha comunicación neuromuscular máis eficiente. Agora ben, tamén temos que destacar unha serie de inconvenientes que debemos de ter en conta a hora de realizar esta fase inicial. Os inconvenientes. Vamos a ter que tratar con limitacións dos progresos en rendemento específico, reducindo unha transferencia directa a exercicios, reducindo a transferencia directa dos exercicios ao deporte en concreto sobre a persona ou deportista que estamos traballando. Variables como a forza máxima ou a potencia, así como tamén resistencias de longa duración non se van a ver implicadas, non se vai a producir unha hipertrofia muscular destacada, nin unha estimulación amplia de fibras rápidas, pode resultar pouco motivante polo que ben dixemos ao comezo de que non existe un rendemento específico en base ao deporte, o cal tamén pode levar a que sexa unha fase máis aceitada ou de maior facilidade para o deportista, podendo resultar a ser pouco motivante para o mismo. E unha mala programación e planificación desta fase pode conlevar a retrasos e a frear progresos para fases futuras. En canto a esta fase de adaptación anatómica, vamos a ter que ter en conta unha serie de fundamentos metodolóxicos. En primer lugar, vamos a destacar unhas cargas que van a ser lixeiras e moderadas e que se van a incrementar progresivamente, igual que o volumen e a intensidade. O circuit training é entendido como un método base donde resulta de maneira ideal para esta fase combinando forza e resistencia. Debemos de realizar unha variabilidade de estímulos donde vamos a destacar o traballo de diferentes grupos musculares e exercicios multiarticulares. O volumen e a intensidade, vamos a tratar un volumen alto e unha intensidade media-baixa, evitando unha fatiga excesiva e chegar ao fallo. Ademais, esta fase vai nos a servir como unha prioridade tanto da técnica como da aprendizaxe motora. Unha vez finalicemos esta fase de adaptación anatómica na cal asentamos unha base fisiolóxica para eventos futuros, vamos a poder comezar con unha base de conversión á forza e á resistencia. Da mesma maneira, vamos a realizar unha conceptualización, vamos a decir para que nos sirve esta fase, unha fundamentación fisiolóxica e metodolóxica e unha serie de beneficios e inconvenientes. A fase de conversión á forza e resistencia vamos a poder definila como un programa específico e periodizado para maximizar as habilidades naturais do deportista. Consta de un período dentro da periodización do adestramento que busca transferir as ganancias que realizamos anteriormente nas fases previas cara a unha resistencia muscular específica, é dicir, a capacidade de manter contraccións repetidas e prolongadas en condicións similares ao deporte.
Esta fase, por tanto, vainos a servir de axuda para convertir a forza xerada adquirida en fases anteriores cara a unha capacidade funcional e máis específica ao deporte en cuestión. Vale, permitirános, por tanto, ao deportista manter un alto nivel de forza en accións repetidas durante a fase real de competición, obtendo así un mellor resultado competitivo. De acordo á fase de conversión, vamos a poder destacar fundamentos fisiolóxicos igual que destacamos na fase anatómica, na fase de adaptación anatómica. En canto a esta fase, o adestramento leva consigo unha serie de adaptacións. Empezaremos falando das adaptacións musculares, que provocarán unha maior resistencia na musculatura local, un maior predominio do uso de fibras rápidas, contraccións, e o uso de contraccións a niveis de forza máis altos e unha mellora da coordinación baixo fatiga. É dicir, vamos a ter os patróns máis eficientes e máis técnicos. En canto ás adaptacións neuromusculares, veremos da mesma maneira un incremento na coordinación intermuscular e intramuscular e así tamén como tamén unha maior velocidade no reclutamento de unidades motoras, donde vamos a ser capaces de aplicar máis forza en menos tempo. En canto ás adaptacións estruturais, veremos un maior reforzo de ligamentos e tendóns ante intensidades máis elevadas e cargas máis altas, e tamén unha mellora na transmisión de forzas musculotendinosas. Continuando polas adaptacións cardiorrespiratorias, vamos a ter unha maior eficiencia cardiovascular a intensidades máis elevadas. Así tamén vamos a destacar unha maior capilarización e unha densidade mitocondrial, como un incremento do consumo de oxígeno máximo. E finalmente, sobre as adaptacións metabólicas e enerxéticas, vai a producirse unha mellor capacidade glucolítica anaeróbica, é dicir, vamos a ser capaces de xerar de maneira máis rápida ATP a través da glucólisis. Tamén vamos a ver un retraso da aparición da fatiga e da acidosis muscular. En esta diapositiva vamos a facer máis fincapé sobre os inconvenientes e cos beneficios que podedes ver aí presentados son moi similares aos fundamentos fisiolóxicos que falamos anteriormente, é dicir, a esas adaptacións que se produciron. Por tanto, en canto aos inconvenientes, unha fatiga elevada pode dar lugar a malas recuperacións e dificultades na mesma, retrasando, por tanto, esta fase. E, ademais, tamén unha programación da propia fase moi importante, xa que unha mala organización pode dar lugar a estancamentos e a retrasos de acordo ao condicionamento físico do deportista. Provocará, por tanto, tamén un adestramento con alta carga aeróbica e alta carga anaeróbica que pode dar lugar a unha interferencia que non nos beneficia para nada e tamén pode dar. Tamén esta non fai moito énfase na forza máxima, así como tamén o risco de erros técnicos ao traballar baixo fatiga é moito máis elevado a fases como, por exemplo, a fase de adaptación, onde se predomina esta técnica e esta metodoloxía dos exercicios. Pasamos, por tanto, á parte final desta sección, en donde falaremos sobre a fundamentación metodolóxica, que tendremos que ter en conta a especificidade, variabilidade e equilibrio dos exercicios, traballaremos baixo situacións reales de competición, non realizaremos intensidades maiores ao 60 ou 70% do 1RM, traballaremos baixo circuitos ou métodos interválicos, por exemplo, ou outros diferentes tipos de técnicas, pero os máis concorrentes serán estes dous, e ademais realizaremos un control e unha progresión da carga cal será de moita importancia. Finalmente, vamos a tratar os índices de control da carga, que van a ser fundamentales dentro do adestramento deportivo para asegurar unha progresión eficaz e segura. Para isto utilizaremos índices de control de carga que nos permitirán medir e monitorizar o estrés que percibe o deportista dentro de dúas perspectivas, da carga externa e da carga interna. A carga externa é referida ao estímulo que aplicamos, é dicir, ao peso levantado, número de series e repeticións, duración ou velocidade do movemento. Como este índice, usaremos o tanto por cento do 1RM e o tempo de exercicio para estacións ou series. De acordo á carga interna, refírese a resposta do organismo a ese estímulo. Incluiremos
parámetros fisiolóxicos como a frecuencia cardíaca, o lactato ou a percepción submáxima do esforzo. No caso da carga interna, para esta práctica, vamos a usar as bandas de frecuencia cardíaca e os pulsómetros para a súa medición, así como as escalas de esforzo percibido. A combinación de ambos índices vainos a permitir axustar o adestramento ás necesidades individuais, mellorar o rendemento e reducir o risco de sobrecarga ou lesión. En esta última diapositiva vamos a poder ver as referencias que empregamos para a realización desta presentación. Listo, moitas gracias a todos.